Ola, que pasada estar aquí arriba. Eu estive a piques de participar en un evento TED fai uns anos, cando coñecín a Marcos. Era o ano 2011, e nós levábamos na clase un proxecto audiovisual que tiña por título The Revolution, título humilde. Era unha forma de chamar a atención sobre a necesidade de cambio que necesita a escola, a educación. O problema dese cambio é que ninguén sabe cara onde ten que ir, ninguén o sabe. Naquel produto nós utilizábamos non só a linguaxe textual, esa linguaxe que leva con nós desde case Gutenberg, verdad? Na escola, como case única maneira de transmitir información. Nós quixemos un pouco emular aos trovadores, aquelas persoas que utilizaban o seu corpo, as súas habilidades, a súa voz para contarnos historias. Nós a eso engadímoslle imaxe, vídeo, e desenvolvíamos a linguaxe audiovisual. Creo que a linguaxe audiovisual é a que máis está ahora presente na sociedade, e con todo sigue sendo das que menos presencia ten na escola. Tamén quixemos demostrar que se podía aprender utilizando dispositivos móviles, e agora no 2011 eso fixemos. Teño moitos recordos bonitos daquel proxecto, e lembro un especial que foi a conversa que mantivemos con Clinton Shorter, que era un compositor de bandas sonoras en Hollywood, que nos cedeu unha peza para o noso produto. Iso antes era imposible, foi increíble, iso era imposible facer antes. Ese é un contexto moi diferente con toda a tecnoloxía que temos ao redor na sociedade, que antes non existía. Toda esa tecnoloxía que nos envolve e que chega a estar a disposición da man, verdad? De onde teño un simple móvil. Un móvil que é máis potente que un ordenador de hai 10 anos, pero que ademais temos máis posibilidades para crear. Ademais, nos permite chegar moito máis lonxe. Xa non é só ese círculo de influencia dos amigos ou da familia, ou incluso ese programa de televisión. Podemos chegar a unha audiencia global. E iso nunca antes pasara na historia. E creo que iso, ademais, convirte o papel do docente en diferente. Temos que mudar, temos que reinventarnos. Sempre pensei que os docentes e os médicos nos parecíamos un pouquiño. Os médicos vos poñen un tratamento, así que vos dan unhas pastillas, e a partir de mañán te pos millor ou te pos moito peor. E creo que nós, os docentes, nos pasa algo igual, algo similar. Nós facemos un tratamento a moi longo prazo, a anos vista, pero afectamos moitísimo a vida das persoas. Eu comparto a miña vida persoal cunha médico. Con ela discuto moito. Discutir non só é tirarse trastos á cabeza, ou polo menos non é sempre eso. Tamén é debatir e intercambiar opinións, argumentos. E con ela me pasa unha cousa moi curiosa, porque algunhas veces me dá razón. Entonces, eu por dentro síntome como se gañara un partido, non? Dixo, "Uah, toma, on your face." Pero realmente, cando a miña neuronas empeza a espabilar, me dou conta de que me está dando unha auténtica lección de uso de razón e sentimentos. Eso para un home é bastante... Debatir é moi interesante, me gusta moito debatir. E creo que deberíamos utilizarlo máis nas aulas. Ademais, creo que se utilizamos ben algún tipo de tecnoloxía, podemos crear experiencias de aprendizaxe únicas. Imaginade unha aula onde van a debatir as nenas e os nenos sobre a eutanasia. Van ter que investigar, van ter que contrastar, van ter que propoñer argumentos, contraargumentos, preguntas e réplicas. Ademais, van ter que facelo desde a postura contraria ao que eles emocionalmente sinten. Xa, para min, iso é moi interesante. Pero se ademais temos un grupo de alumnos que se dedican a crear un produto audiovisual con 7 destos dispositivos, 6 son cámaras, e un é un realizador, e cunha simple app como Colabracam nos permite pinchar en directo cada unha das cámaras e facer un produto audiovisual e subirlo a internet, para min é unha experiencia increíble.
Que cantidade de tomas de decisións teñen que facer os nenos? Que cantidade de investigación? Que cantidade de riscos teñen que asumir? E os docentes, non? Creo que, ademais, temos algún problema na escola con ese tipo de traballo, verdad? Esas posibilidades na escola non se levan moito a cabo. Tens que perdonar, porque é que dos nervios vou mirar a chuleta. Sabedes que as chuletas están prohibidas nas escolas, non? Teño unha amiga que lles enseñou aos rapaces a estudiar facendo chuletas. E me pareceu unha experiencia alucinante. A miña parella, que é médico, que é miña médico persoal, entón xa teño tratamento suficiente e pastillas para tomar, unha vez contoume unha cousa moi interesante. Bueno, me conta cousas interesantes moitas veces, pero bueno. Esa era especialmente interesante porque a ela lle preocupaba como algúns médicos, diante de algún caso complicado, se enfrascaban no elemento da ciencia. Querían desentrañar ese misterio, resolvelo, aplicar a súa ciencia, e se olvidaban un pouquiño das persoas, dos pacientes, do ser humano que tiña aí. E eu tiña a sensación de que aos docentes lles pasa a veces algo similar. Son algúns docentes onde a súa asignatura sempre é a máis importante do universo. E se olvidan un pouco dos nenos que hai detrás. Se olvidan un poquinho deses nenos. E desas historias. E deses problemas. Temos que pensar un poquinho máis nos nenos porque a veces nos deixamos cosas fundamentais na súa vida. Tamén creo que ensinamos demasiado estigmatizando e negativizando o erro. Os nenos erran, todos erramos, aprendemos mediante ensaio e error. Vos imaginade un neno que entra en infantil hasta bacharelato, vale? Que son uns 15 anos, e durante unha vez ao día lle decimos isto está mal, corrixe isto, cambia isto. Si solamente fora unha vez ao día, diríamoslle máis de 3.000 veces que o fan mal. 3.000 veces na súa vida, só de aprendiz. Ademais, non contentos con eso, utilizamos un boli vermello. Ese boli vermello que marcamos nos exercicios, nas notas, contamos de 10 para abaixo, verdad? Que forma máis bonita de facelo. Ademais, obligamos a traballar de forma individual, porque parece que así o mantra nos di que se aprende. Creo que deberíamos cambiar incluso a cor, porque así, polo menos, se darían por enterados os daltónicos, ¿no? Que non o pillan. Creo que deberíamos facelo ao revés. Creo que deberíamos facer a aprendizaxe desde o que saben facer e, sobre todo, desde as partes afectivas positivas. Deberíamos crear contextos de aprendizaxe e error, porque só así se genera zonas onde se poden asumir riscos. E iso é moi importante para os rapaces. Ademais, os últimos estudios en neuroloxía nos confirman que o aprendizaxe real sucede na empatía positiva. Entón, non podemos usar aquilo de a letra con sangue. Non é certo, non hai aprendizaxe real. Como é a escola? Porque os rapaces, igual que nosos pais, igual que os abuelos, igual que nós, vivimos nunha institución, as aprendizaxe, que é unha escola. Como é a escola? Dalle para atrás que é a anterior, porque así vou falando. Sempre me acordo desta película. Chámase Cadea Perpetua. E concretamente unha escena donde Morgan Freeman e Tim Robbins falan da institucionalización das persoas que están dentro, que viven tanto tempo dentro deses muros que se acostuman a vivir así e non queren outra cousa. Na escola, creo que exerce unha influencia similar. Os nenos pasan 5 horas da súa vida durante 5 días, durante 11 meses, 10, 9 meses ao ano, facendo cousas sempre iguais, estudiando nun libro de texto cousas que pasan fora e en pasado. E o fan un ano, tras outro ano, tras outro ano, tras outro.
Cando queres introducir cambios, daste conta que eles son os primeiros que están institucionalizados. Non queren salir de aí. A min pasoume como docente. Tuve un tratamento con eles de 3 meses para que pensasen de forma diferente para aprender. E iso é tremendamente complicado. Aprender hoxe, aprender con mayúsculas hoxe, é localizar aquilo que para a túa vida é esencial e importante. E pode ser moi diferente segundo as persoas e segundo as necesidades de cada un. Incluso depende do que queiramos potenciar, que inteligencia queremos potenciar. Seguramente hai a inteligencia kinestésica, verdad? Este é o campeón do mundo de lanzamento de xabalina. E foi campeón do mundo, cando non era, mellorando a súa técnica, vendo vídeos de YouTube. Pero iso non significa que todos teñamos que ver vídeos de YouTube como animales todos os días para aprender. Non necesitamos todos o mismo, non podemos xeralizar. Pero, curiosamente, sí, o que sí xeralizamos e estandarizamos é a avaliación. Non teño a sensación de que a sociedade está enfrascada, está obsesionada ca avaliación. Ou son eu que vexo así, pero dame a sensación de que é así. Temos que poñerlle un número, unha nota, temos que parametrizar e, ademais, temos que compararnos cos veciños. Verdad? E se hai algo que non cabe en esa forma de ver as cousas, non interesa. Fora. E, sobre todo, pasa co rei das avaliacións. PISA. Todo o mundo sabe PISA. Hai dúas cousas que sabemos todos, que é como está o crédito con respecto a Alemania e o PISA, que salen todos os medios. Vos imaginades algunha vez unha reunión dos ministros de Educación en Bruselas despois de ver os últimos resultados de PISA en esos diagramas tan bonitos de barras? Debo ser eu, porque teño unha mente calenturienta. Pero eu me imagino que están ali un ao lado de outro e se miran así, non? E din, la mía mide máis que la tuya. Dicen, dame igual, la mía está por encima de la media. O sea, dame a sensación de que o único que lles importa a eles é que grande ou que pequena la tienen. E, sobre todo, comparado cos veciños. Creo que ese non é o camiño. Creo que ese non é a forma de que o alumnado faga cousas na escola, porque que lle pedimos na escola? Que se lle pide ao alumnado? Que se lle pide o día de mañán na sociedade? Eu sempre tive a sensación de que como alumno vivín aprendizaxes que para mí non son útiles na miña vida, a min. Pero seguro que a algúns de vos sí. Estou seguro que algúns de vos pola mañán, despois de desayunar, se mete un par de integrales e derivadas matemáticas. Vailles ben empezar o día, non? Ou seguro que hai algúns de vos que no mediodía se mete un análise morfosintáctico para facer a digestión. Tamén é interesante. E seguro que de noite algún recitan de memoria todos os prefixos e sufixos latinos e griegos para dormir. Valeriana pura. Eso tuve que estudiar eu para primeiro da carreira de magisterio. Claro, ves eso e dices, isto é inútil. A mí non me sirve nada. Aprender con mayúsculas é localizar aquilo que a ti te fai grande e mellorar como persoa na túa vida persoal como aprendiz. Eso é aprender con mayúsculas. E seguramente teremos que buscar as formas de casar o que necesita a sociedade, o que necesitan as empresas, co que lle damos na escola, que tampouco sei o que ten que facerse, non o sei. Pero sí que creo que temos que buscar as maneiras de que os nenos asuman riscos e, sobre todo, darlles a oportunidade de que coñezan todas as linguaxes que teñen a súa alcance para emitir a súa mensaxe, a que sexa, non solamente a textual. Tamén temos que buscar a maneira de que se coñezan a sí mesmos e de que vexan os demais sin presuicios e que os respeten. Calquera é esa diferencia, calquera. Tamén creo que temos que dar as oportunidades que utilicen a tecnoloxía. E tamén temos que ter a oportunidade de utilizar outras pedagogías, que a veces son moi diferentes. Hai moito tipo de metodoloxías. E non digo para nada que sexa moi fácil dar clase,
Para ser docente, se queres dominar ben o elemento de docencia, tedes enormes cantidades de elementos. Hai unha diapositiva que aparecen moitas palabras, hai unha nube de palabras. Todas esas cousas serían necesarias para alguén que diga domino o medio educativo, verdad? Desde estándares, competencias clave, contidos curriculares, STEAM, coding, apps, mobile learning, e-learning. Todas estas cousas son palabrejas, son as que lle piden hoxe en día o docente para poder dicir que é competente en moitas cousas, cual é moi difícil, non? É tremendamente difícil. Creo que aos rapaces e as rapazas hai algunhas cousas que son fundamentais. O primeiro que nós que temos que facer con os rapaces creo que é conectar con eles. Conectar con eles e emocionalos. Se non os emocionamos, non hai aprendizaxe. Unha das cousas que non traballamos na escola é a resiliencia. Esa é unha gran descoñecida na escola. Pero justamente é o único que nos une a todos. Porque todos levamos golpes na vida. E todos temos que aprender estrategias para levantarnos máis forte e mellor que antes da caída. E é unha das cousas que ni siquiera vemos nas clases. Non existe. Creo que a función do docente, o seu objetivo, é axudalos a crear un mellor mundo, que me parece un pouco utópico, pero sí que creo que é a función do docente. Axudarlles a que se dan contas de que todos somos creativos. Todos somos creativos. Aínda que a escola se empecina en dicirnos que non. E todos somos capaces de aprender xunto con outras persoas en proxectos conxuntos. E todos temos a suficiente motivación para crear proxectos. E iso que temos que axudalos. O objetivo da educación é crear seres sentimpensantes. É unha palabra que coñecín fai pouquiño e me encanta esa palabra, me parece preciosa. Porque o objetivo da educación é que as persoas crezcan con razón e con sentimentos unidos da man. É a única forma de ter unha persona en todo o seu ámbito. E iso creo que é a función da escola e non outra. Hai un escritor norteamericano que se chama William Ward, que dixo unha vez: o mal profesor di, o bo profesor explica, o gran profesor demostra, o sublime, o profesor sublime inspira. Moitas gracias.